O restaurante O Ferro comenzou pois, buscando a volta para vir para Galicia, que eu estaba traballando no País Vasco. Bueno, a raíz de ir buscando pois, unha ubicación, quería pois, máis ben Santiago, porque bueno, son de cerca de Santiago. Foi o momento de encontrar o sitio que me gustou, foi cando o collín. Para nós, formar parte de Galicia Calidade é un pouco o esforzo que se leva facendo durante estes 13 anos que levo aberto, intentando traballar produto de cercanía, galego. É como un impulsiño máis para seguir traballando, esforzándonos e buscar sempre o produto e ensinar os produtos que temos e dar un pouco de cabida a todo o produto bo que temos en Galicia.